Din del que é un xogo de estratexia que require grandes doses de picardía. Xogar ao mus goza de afección en Galicia que lamenta a falta de remuda xeracional. Xogar ao mus require certas habilidades. Sabe o ben quen leva anos e mesmo décadas disputando partidas. Hombre, la psicología es una cosa principal. Tienes que fijarte en la cara que ponen los demás y cómo juegan. Paciencia e tranquilidade moita, porque se non veñen as cartas non se pode ganar, pero hai que ter paciencia. O que ten o mus é que é moi divertido, porque hai que ter picardía, hai que ter moita sorte. E non se le ven a engano co que están a ver. As mulleres tamén xogan ao mus. De hecho, la mujer pues, se está incorporando con mucha seguridad. De feito, moitas delas estarán entre as máis de 170 parellas que disputarán o Campeonato Galego de Mus a partir deste venres na cidade da Coruña. O que se queixan aquí é da falta de remuda xeracional. Porque as maiorías somos a xente xubilada, é unha pena, porque é un deporte ou unha afición ou un entretenimiento moi divertido. A xente universitaria, non? Que é onde se suele xogar moito mus. Entonces, pois que todos aqueles que esteñen interesados ou teñan unha inquietude polo mus ou lles poida gustar, pois que poden pasarse por calqueira dos centros ou locales onde xogamos. Un deles é este bar do barrio coruñés da Sagrada Familia, onde se organizan partidas a diario e unha liga cada venres.